Se a semana pasada o Partido Socialista de Vilagarcía repasaba o traballo feito nestes 4 anos, hoxe presentaron as liñas principais do seu proxecto futuro para a vila, un compromiso que ten como obxectivo principal o desenvolvemento do modelo de cidade. Unha cidade máis humana, unha cidade para vivir e unha cidade para crecer. Creo que algo nos caracterizou durante estes 4 anos e todo o mundo, todos, se preguntamos a maioría dos vilagarciáns, tería moi claro cal é o modelo de cidade que están defendendo os socialistas de Vilagarcía. Outros aínda non sabemos cal é o que defenden. Os socialistas manteñen vellas apostas e o caso da estación intermodal con paradas do AVE, a dotación de máis solo industrial no Pousadoiro ou a construción do novo centro de saúde na Comandancia da Mariña. Tamén atenden outras demandas como a ampliación da biblioteca municipal. Si era posible corregir os problemas de ruidos que provoca solo en García cando comparte horario co horario de biblioteca, eso xa está analizado, é solventable os problemas que hai que corregir de accesibilidade, é solventable, sendo ademais un edificio pois catalogado, se non recordo mal, pois a ampliación dunha planta, podería superar cerca de 1.300.000, 1.500.000 euros. A construción dun novo centro de día para persoas maiores ou dun albergue público son outros dos compromisos que adquiren no seu programa. Vendo pois o que está moi cerca un ano Xacobeo, que vayas onde vayas ou vayas ás feiras de turismo, incluso comunidades autónomas que non son Galicia falan do Camiño de Santiago. Os socialistas tamén apuntaron que quedan fora do programa proxectos que xa están en marcha aínda que non están rematados, como por exemplo as melloras nos campos de fútbol da Lomba e de Vilaxoán ou o paseo marítimo cara a esta vila.